Noites benvidos a este pleno ordinario e empezamos entón a sesión co primeiro punto de aprobación da ata da sesión anterior. Apróbase. 2. Modificación orzamentaria 11-2025, suplemento de crédito 2025. Determinóse pola Comisión Informativa proposta para a primeira modificación orzamentaria na modalidade de suplemento de crédito por cargo permanente de tesorería para gastos xerais seguinte: denominación de préstamo, importe 233.561,41,81, terreos 101.470,73, pavimentación de obras públicas 78.272,67, total 430.285,21. Concepto, remanente de tesorería, importe 407.285,21. Segundo, a modificación parcial do anexo de investimento seguinte: terreos 60.000, total 60.000, costellos 60.000, acceso a núcleos 262.362,05, concello de 8.585,70, de educación 243.776,35. Azul 88.637,95 total, Xunta 49.000, Diputación 37.637,95. Por la seguinte: núcleos 300.000, Concello de 8.585,70, Diputación 281.414,30, Terreos 60.000, Concello 60.000, Azul 86.637,95, Concello 37.637,95, Xunta 49.000 euros. Ben, pois nós xa lle preguntamos na comisión un pouco a que se iba a destinar isto. A amortización do crédito é evidente que é para desfacerse dese crédito, inda que vimos tamén cando aprobamos o orzamento que se asumiría outro crédito para facer fronte ao compromiso co convenio de hidrográficas, que sería de 325.000 euros. Entón, parecenos que ao final o remanente deste ano, que xa era máis achicado co de outros anos, pois entre a modificación que xa se fixo no pasado, o sea, a principios de ano, e agora isto, pois xa quedaría, digamos, ese aforro de outros exercicios completamente a cero, non? E as outras dúas cousas que veñen, que son as vías, dixéronos que ainda non tiñan os proxectos, por lo tanto que non sabían cales eran, e os terreos tampouco non los aclararon na comisión, non? Que para nós é algo insólito, porque sempre que había unha incorporación de remanente, pois polo menos, ainda que non se baixara o detalle total, sempre se decía máis ou menos a que se ia destinar, non? Nós creemos que por transparencia, pois cando se fai un recoñecemento extrajudicial ou un suplemento de crédito, pois o seu é, na medida do posible, indicar con claridade a que se vai destinar, non? Entón, vías públicas vemos que son 78.000 euros, que, non dan para demasiado, e terreos 101.000, non? Entón, pois, gustaríanos que se aclarara hoxe aquí, se é posible, pois a que se van destinar, non? De todas formas, tamén parécenos que, ao final, pois, entre o orzamento e isto que redondaría ese orzamento, porque é incorporado ao proxecto do orzamento, pois non satisfai, desde o noso punto de vista, pois moitas necesidades de actuacións que hai no rural, non? Porque se se decide amortizar o crédito, lóxicamente, pois non se pode destinar a outras cousas. En todo caso, gustaríanos eso, que se aclare se teñen, que terreos teñen previsto adquirir, ou se teñen previsto abrir algunha rúa, ou cal é o obxectivo deses 100 e pico mil euros. Bien, é unha proposta que fai o equipo de goberno. Entendo que faría un estudio de necesidades que creo oportunas, e en son da transparencia gustaríamos saber a onde vai destinado tal. Curioso, é dicir, porque os 300.000 euros que se fala en accesos a vías, 281.414 venen da Diputación. Entendo que debe ser do plan único. Por tanto, iso tamén debería estar xa máis que apuntalado e a onde van destinar. Bueno, é a proposta do equipo de goberno, evidentemente, non hai que pasar a adiante, e que fai as aportacións que creo oportunos. E nós seguramente hubiéramos feito un estudio de outras necesidades e, visto que é genérico, imagino
insistido en iso. Ben, non hai inconveniente en decirlles que, por un lado, é un acceso que ven desde as vivendas da Caixa de Aforros hacia a Rosalía de Castro, dos solares que hai ali, que eses solares no plan de ordenación urbana de Chantada teñen ubicado, digamos, solar en outro sitio, non ali, porque ali está trazada unha calle. Despois outra parcela donde o colexo de abaixo, que xa se compraron ali dúas, quedaba unha máis ou menos no medio, me parece que era da maior e outra pequena, compras aquilo tamén, e vamos a comprar que 201.000 e pico euros para entendernos a zona das Hortas, que era os terreos ises onde está a calle esa que estreita, por esa esquina que quedou desde fai anos, vamos a comprar eso, e, oye, pues, intentar facer aí un parque público e ampliar a calle xa dunha vez por todas, non? Pasamos a votar, entonces, votos a favor desta proposta, votos en contra. Sí, ao final tanto ten explicarlo como non. Bien, 3. Bonificación ICIO, área de rehabilitación Álvaro Expósito Diegues, Rúa do Comercio. Propúxose, despois de dicaminar para a Comisión Informativa, propónse ao Pleno declarar a vista do contido do informe do técnico municipal de datos 18 do 3 do 25 de especial interese ou utilidade municipal a actuación inscrita por concorrer circunstancias de especial interese cultural así como histórico artístico que justifican esta declaración. Segundo, conceder a bonificación do 95% do ICIO abonado por Álvaro Expósito Diegues como segue. ICIO abonado por interesado 3.245,33. Bonificación solicitada 95% establecida no artigo 6 da ordenanza do ICIO. Importa bonificar 3.083,06. Por mor da actuación seguinte: obra executada, rehabilitación e ampliación de vivenda unifamiliar e local comercial na Rúa do Comercio número 17. Data de licencia de obras 13/01/20. Data de licencia de inicio de actividade 4/2/25. Terceiro, notificar este acordo entre a administración dos recursos que procedan e nada. Ben, por nosa banda xa apoiamos o punto na comisión informativa, pero facendo a referencia pois, que facemos habitualmente cando veñen as bonificacións do ICIO, de que no medio rural pois, seguen sin bonificarse nin as construcións do sector primario, a diferenza de calquera empresa, que por exemplo no polígono ten bonificación, pero unha empresa no rural non a ten, ou as casas teñen bonificacións, como é o presente caso, pois no casco histórico, pero tamén hai rehabilitacións de vivendas históricas no medio rural que non se ven favorecidas por esta bonificación. Entón, nós entendemos que lle habría que dar unha volta á ordenanza porque é de especial interese para o Concello a conservación do patrimonio tamén no medio rural, igual que no casco histórico da vila, e o fomento do sector primario e de bonificar tamén pois, as naves e as construcións ligadas ao sector primario e as gandeirías. Ben, como xa dixemos na comisión, xa vamos a dar para adiante, pero ben é certo que existe, quizá por deformación profesional ao respecto do medio rural, sempre me acordo dilo, será porque minila e sigo apegado a él. É dicir, a dicotomía entre o medio rural e o urbano a veces é evidente ese tipo de cousas. Eu penso que se debe corregir, porque o medio rural sempre aquí en Chantada supuxo un volumen importante de negocio e de actividade económica onde a vila sempre se viu favorecida ao respecto do que se fizo no medio rural. Por tanto, aí é certo, coincido que había que dar unha volta, coincido que debemos amparalo, preservalo, porque senón corremos o risco de que as nosas aldeas e parroquias se convirtan no ideal e un auténtico deserto en canto a xente que vive na xa se está convirtiendo. Por tanto, aí eu penso que había que dar unha pensada e dar unha volta ao respecto. Con respecto ao punto concreto, pois, evidentemente, xa somos a comisión vamos. É algo que está aprobado desde fai anos, desde que se empezou o plan de rehabilitación, que é desde o ano 23, non, 2003, que diga, 2004. De todas maneiras, con todos os respetos, pero a mí gusta tamén falar do medio rural en positivo. Eu outro día estuvemos, Pamela e eu, nunha charla coloquio no auditorio, e olha, as 5 personas, salvo a filla da Aurorita, que, bueno, pues, pero pertenece tamén ao mundo rural, é Sampaio, que é de Paravela. Pero as 5 persoas que participaron ali son do medio rural. Eu feliciteinas porque, olha, moitas veces, acórdome cando viña a Chantada a Academia desde Centulle,
Mellor que había nacido en Chantada, pois víanos daquela maneira, o medio rural. E hoxe, pois os do medio rural están ao nivel, se non é máis, igual que os de Chantada. O sea que, nese aspecto, eu teño que decirlles que non temos nada que envidiarlle nin os de Madrid nin os de Barcelona, os do mundo rural. Pero bueno, vamos a pasar a votos a favor da modificación esta. A unanimidade. 4. Fixación de 2 días festivos locais para a anualidade 2026. Encomendouse pola Comisión Informativa a proposta seguinte: fixar 2 días como festivos de carácter local para a definición do correspondiente calendario laboral para a anualidade 2026 seguintes. 1. Festas patronais 2026, martes 25 de agosto de 2026, festa da empanada. 2. Día da Virxe do Faro, martes 8 de setembro de 2026. Remítase a certificación do acordo da Xefatura Territorial de Consellería de Emprego, Comercio e Migración da Xunta de Galicia para os efectos previstos legalmente. Nós xa apoiamos tamén na comisión as propostas, porque este ano non teñen moita discusión desde o noso punto de vista. Unha alternativa que podría haber ao Faro e a empanada que certan os dous en martes podría ser o San Lucas, pero ao ser festivo o ano que ven pois non ten moita discusión, por lo tanto, imos apoiar a proposta. Ben, o mesmo, que a proposta xa está, o que dixemos en comisión, vamos a repetirnos, e si me gustaría recordar o que comentamos sobre o noso grupo, o tema de o martes dentro. É dicir, parece que o carnaval necesita un impulso, visto como se está un pouco desarrollando, independentemente de que o Entroido Ribeirao está tendo un éxito importante, pero non é menor, pois que a participación de comparsas no martes de carnaval, bueno, pois neste caso o sábado, pois por lo tanto, entendo que aí había que dar unha pensada, había que dar unha volta, e había que impulsar o tema do Entroido, porque é unha festa tradicional nosa, un acto moi lúdico e que ven desde tempos inmemoriales e, por tanto, non podemos deixarlo esmorar. Ben, en todo caso, seguir pensando, xa lle dicía outro día, é difícil que se saiba se unha maioría dos ciudadanos de Chantada queren o martes de carnaval ou queren os San Lucas ou o Faro, porque eu penso que estamos o 100% de acordo e co martes da empanada. Despois outro millón prestas a opinións diversas, non? Pero, bueno, en todo caso, vamos a dar para adiante ao Faro e a festa da empanada, que, por certo, quedan bastante próximos unha a outra, pero, bueno, non hai outra, quedan máis lonxanas cando lle toca ao San Lucas. Ben, votamos entón votos a favor. Unanimidade tamén. Pasamos entón ao punto 5 e ordenanza fiscal número 16, regulador do precio público por instalación de postos, barracas, casetas de venda, espectáculos, atraccións ou recreo situadas en terreos de uso público e a industrias rueiras e ambulantes e de rodaxe cinematográfica. Aprobación definitiva. Determinóse por a Comisión Informativa o seguinte: primeiro, desestimar as obrigacións presentadas a esta ordenanza por la montante parada en representación do Grupo Municipal de Representar Interior do Vigo por os motivos expresados en informes de Secretaría de Data e de 3 de marzo de 2025, cuyas conclusións quedan transcritas. Segundo, aprobar expresamente como carácter definitivo a ordenanza fiscal número 13, reguladora da tasa de instalación de postos, barracas, casetas de venta, espectáculos e atraccións ou recreos situadas en sectores de uso público que pudieron presentar, non ver resueltas as obligacións presentadas. Terceiro, publicar dito acordo definitivo co texto íntegro da ordenanza fiscal número 13, reguladora da tasa de instalación de postos, barracas, casetas de venta, espectáculos, atraccións ou recreos situadas en sectores de uso público do Concello de Chantada, no último de la provincia, e tabuleiro de anuncios do Concello, entrando en vigor seguindo o previsto no artigo 70.2 da Lei 7/1985 2 de abril, reguladora das bases do régimen local. Simultaneamente, publicar o texto da ordenanza municipal definitivamente aprobada no portal web do Concello, concellodeChantada.com. Ben, nós como grupo propoñente das alegacións á ordenanza, lóxicamente, non estamos satisfeitos con que non se teña en conta ninguna das propostas que fixemos, o cal complica bastante poder apoiar, claro. Despois na comisión dixosenos que se valoraban positivamente algunhas das achegas, como mellor no momento posterior, pero sabemos por a nosa experiencia que unha vez que se aproba unha ordenanza, tarde se modifica e tarde se vai incorporar
o proposto, non? Entón somos bastante escépticos de que nada do que propuxemos teña recorrido polo menos no medio prazo. Despois tamén votamos a favor da urxencia na comisión, porque se nos dixo que acabara esa semana o prazo, pero hai un documento no propio expediente que pon que foi o 5 de marzo. Entón, bueno, a veces non se pode fiar do que non ve, porque como vai por urxencia non vimos o expediente, pois non vimos eso. Despois, indo xa ao tema da propias alegacións, neste caso da fiscal, que é o que toca neste punto, pois, bueno, lóxicamente, claro, hai que contestar algo, pero os coeficientes sigue sin aclararse, non? Que hai un informe técnico, lóxicamente xa vimos que había un informe técnico, pero nese informe técnico os coeficientes non sabemos de onde sai. Fálase dun valor de mercado, pero ese valor de mercado, para que teña carácter objetivo o coeficiente, hai que explicar onde sai e non sai. Entón, isto moitas veces, como cando nos din, cando xustifican os recortes ou cousas en economía, nos din, no, que estos son os tecnócratas. Bueno, en fin, ao final son decisións que son decisións que se toman e podemos poñer os números que queiramos. Entón, nada, nós nese sentido, pois, eso, non manifestamos o noso disgusto con que non se tivese en conta nada do que achegamos para mellorar o texto e, polo tanto, non o imos apoiar. Bueno, eu a verdade as alegacións, digo informe de Secretaría, bueno, fai dous apartados, un apartado xurídico, entra as alegacións que presenta o grupo representado e outros dous onde pode calificar de emendas e por eso non as. No apartado xurídico non vou entrar, non son xurista e, por tanto, agora aí non vou opinar. No apartado de emendas, igual algunhas xa se dixera a viva voz aquí nas distintas comisións ao respecto de como tiña que ser a ordenanza. O grupo de goberno, as decisións aplicadas, parece que se reuniu con afectados, según dixo vostede en comisión, tendo que si se reuniu con afectados ou xente que vai instalar postos, pois imagino que lle trasladarían opinións ou que lle trasladarían inquietudes ou inquedanzas ao respecto de como tiña que ser a ordenanza. E, en fin, mellorable, sí, todo é mellorable, evidentemente. Despois, no tema dos postos do polvo dos domingos, estableceuse certo debate de si é un agravio comparativo cos que están os días de feira ou os que veñen en domingo. Bueno, eu sei que os domingos hai moita xente que vamos a poñer vale. Eso significa que se lle vai a poñer unha taxa por metro de ocupación de espacio non van a vir? Pois non o sei. A verdade é que non o sei, non teño ese pálpito de saber si van a deixar de vir ou non. É certo que eles veñen porque teñen un nicho de negocio, porque aquí neste mundo nadie anda de balde porque non veñen, porque lles interesa, non? Por tanto, non sei, xúrdenme moitísimas dudas. É certo que parece que había certa xente ao elaborar este tipo de proposta de ordenanza, xa vexemos tamén no seu momento, e, bueno, pois, eso, xenera dúbidas e pode xenerar certa controversia. Eu xa lles dixen no outro día que esta ordenanza levou unos tempos levar a feliz término, non? Teño que dicir que falaron a policía local cos ambulantes, non? Se lles fai caso a eles, é imposible facer unha ordenanza, porque para eles nunca estaban. Entón, hai que tomar a curva en bon sentido e facelo e punto, non? Estamos sin cobrar desde a pandemia e agora vamos a aplicar non a ordenanza que había daquelas, que xa había unha, estaba por año en mano, agora van pagar, me parece que é semestral, non? Exacto, pagan semestral e van a ter un sitio e ordénase de outra maneira, non é a Alameda para que haxa postos dun lado e do outro, hai no solo dun lado e se non caben, vaise reducir algún, ou se non caben, pois incluso algún trasladaremos hacia o mercado gandeiro vindo dando a volta pola avenida dos Piros. Entón, iso era algo que tiñamos que ordenar e, insisto, dixenlo outro día na comisión informativa e repítollelo agora. Na medida do posible, cando deixamos algún fallo que pode haber, corríxese outra vez. Ben, pasamos a votar o punto 5. Votos a favor? Votos en contra? 6. Ordenanza reguladora de venda ambulante ou non sedentaria, instalacións de atraccións festivas e outras ocupacións no Concello de Chantada. Aprobación definitiva. Entendeuse por a Comisión Informativa correspondente a proposta de acordo seguinte. Primeiro, das estimadas delegacións presentadas por
6/1975 de reguladora da clase de régimen local, simultáneamente publicar o texto da ordenanza municipal definitivamente regulada no portal web do Consello. O cuarto, a actividade de administración do Estado, principalmente os documentos da comunidade autónoma no plazo de 15 días de aprobación, copia do acordo definitivo da aprobación da copia íntegra do texto da ordenanza e unha copia íntegra certificada do mismo. Facultado ao señor Carlos Presidente para suscribir e asinar por el resto de documentos relacionados con isto. Ben, para alén de outras consideracións máis de carácter técnico ou legal, no caso desta ordenanza hai unha cuestión que sí que nos parecía importante, que era que se tivese en conta pois, que a feira históricamente se desenvolveu pois, na Praza do Mercado, na Rúa do Comercio, ou seja, no casco antigo. Non? Descoñecemos porque desde hai anos, digamos, se cambiou totalmente isto e agora se vai insistir na regulación, como se acaba de dicir anteriormente, e ficar apenas Xoán 23 e os pilos. Ademais, cando poñer o plantón e poñer certas cousas no casco antigo daríalle vida, integraría a feira nunha zona que xa é pionil, a parte onde históricamente xa se desenvolveu, e incluso permitiría aliviar outras zonas de cara ao tránsito nos días de feira. Entón, para nós, eso sería un elemento importante a ter en conta, que nos gustaría que quedase xa aquí constancia de que non estamos de acordo que se exclúa o casco, a feira do casco. Non? Despois hai outras cousas que son máis técnicas. Había tamén unha cuestión ligada á venda que está excluída da ordenanza, a venda na Praza do Mercado, na Praza do Abasto, nas inmediacións, que aí entendemos que tal como estaba redactada na ordenanza non era preciso nin estaba correcto, e tampouco se tivo en conta que son cousas que cambialas leva 3 minutos e non entendemos a veces por que non se aceptan certas alegacións, non? Porque realmente son cousas de cambiar 2 frases e que non traen consigo nada, non é unha cuestión política nin senón de sentido común. Pero, bueno, isto de botar todo abaixo en bloque é na máis. Bueno, non me vou a repetir o que dixen antes, pero sí é certo que se recollen en decretos da Xunta que se chama venta de proximidade, produtos de proximidade, e sería bo de que houbera un espacio dedicado a ese tipo de produtos de proximidade. É dicir, hai unha ordenanza, un decreto específico da Xunta que afecta pues, a ventas de mel, ventas que teñen que estar inscritos e teñen que ter unha trazabilidade, etc. Quizá aí botou de menos un espacio ben delimitado e único para que se poda acudir a ello. E para non repetir xa o que dixera. Nese sentido, houve xente que se acercou desde fai tempo ao Concello e ofreceuselles a plaza para este tipo de cuestións, incluso para ter distintos produtos da zona de Chantada e que alguén se encargara de telos ali non só en exposición, sino na venda. Pero, ao final, nadie se dedica a eso así expresamente. Non sei se non o ven rentable, non sei por qué, pero bueno, o que está claro é que os produtos de proximidade, últimamente o das hortalizas cada vez vai a menos, por desgracia, non? Nadie quere traballar nas zonas de Nogueira ou Santiago de Rigo, ou Sariño, ou Pincelo, neste tipo de hortalizas, non? Pero bueno, se houbera un incentivo, que non sei se é viable ou non, destinado, sería mellor posible, pero non o vexo moi lógico. En todo caso, ojalá aparezca xente para poñer a plaza a tope e darlle un sentido aos produtos de aquí da zona o mellor posible, que por certo teñen un éxito tremendo. Ben, pasamos a votar. Votos a favor. Votos en contra. Pasamos á moción 7 do PSDG-PSOE sobre mellora do transporte público. Tenemos a moción pola Comisión Informativa correspondente que propón que o Concello Estatal de Xunta de Galicia adoptar medidas concretas para mellorar a calidade e a accesibilidade do transporte público no noso municipio mediante aumentar a frecuencia e mellora dos horarios das conexións de autobús entre Chantada e as principais cidades galegas, con especial énfase en Santiago de Compostela, Vigo e Pontevedra, ademais de outros como Ourense, Lugo e Monforte de Lemos. 2. Revisar
comarca, garantindo que a veciñanza do rural teña servizos accesibles e operativos. Terceiro, realizar un estudo técnico sobre as necesidades de mobilidade de Chantada e incorporar un proceso de consulta á ciudadanía antes de calquera nova reestructuración das rutas existentes. Cuarto, incluir unha dotación orzamentaria específica nos presupostos da Xunta para a mellora do transporte interurbano en Chantada e os seus rurales, garantindo a súa viabilidade económica. 5. Remitir este acordo ao Parlamento de Galicia para que sexa debatido e se inste ao Goberno galego a actuar con urxencia nesta materia. Bien, antes de empezar o debate, se é que hai, temos outra moción que é de por Chantada, que fala desto tamén, da mobilidade de transporte público. Non sei se vostedes lle deron unha volta para engadirlle algo ou sumar, digamos, iniciativas para debatir unha. Despois, cando interveña, explico a posición. Bien, perfecto. Pues por nuestra parte no hay mucho más que hablar, es una moción muy parecida a la que se presentó el pleno pasado. El pleno pasado buscaba instar al gobierno central, en este caso del PSOE, y nosotros dijimos que no teníamos problema en apoyarlo porque beneficiaba a Chantada. En aquel debate hablamos también de que nos parecía que con las competencias que tiene el transporte la Xunta nos parecía necesario pues, también instar a la Xunta. Es algo parecido a la enmienda también que proponía por Chantada. Entiendo el punto de vista que se tuvo en ese momento, que es que queréis presentar una moción tal cual como venía de arriba, la apoyamos y tal y como dijimos que vamos a hacer en el pleno, presentamos la misma, añadiendo algún detalle por ahí, pero la misma finalidad, esta vez intentando instar a la Xunta, porque cuanta más gente nos pueda ayudar a mejorar el transporte de Chantada, pues mejor. Y como se menciona ahí en el propio documento, justamente y hablando de este debate, de esta doble moción, nosotros ya intentamos incluir en esta moción, partiendo de que no sabíamos si se iba a presentar un segundo o no, pues intentamos, evitando debates políticos y partidistas, pues llegar a un acuerdo conjunto, llegar a un acuerdo, pues incluir en esta moción todo lo que se debatió en el pleno pasado y sacar adelante simplemente. Ben, por a nosa parte estamos de acordo co que se propón na moción e ímola apoiar. E o feito de non retirar a nosa moción na comisión informativa era porque queríamos que figurase na orde do día do pleno, que presentamos esa moción e explicar por que se presentou. Nos presentamos unha emenda á moción do Partido Popular, apoiamos a moción do Partido Popular que era instar ao Goberno Central no tocante ao transporte e do que lle afecta a Chantada, que era unha moción tipo que non se podía modificar, había o compromiso de apoiar, entón, bueno, pois a emenda fíxose e despois apoiouse a moción porque entendemos que non se podía meter a emenda. Pero, bueno, nós naquele momento xa deixamos tamén caer que íbamos facer a moción, lóxicamente, por eso metemos a emenda. Eu quero recordar tamén que aquí, no seu momento, ao principio da legislatura, viñeron unhas mocións sobre o sector vinícola, e eu mesmo naquele momento pois encargueime de facer unha moción conxunta fusionando os dous textos, non? Entón son maneiras de proceder que entendemos que son un pouco diverxentes, non? Neste caso non houve ningunha proposta de unificar os dous textos que se poderían ter feito. En todo caso, non imos entrar nestas diatribas e o que imos facer é apoiar a moción do Partido Socialista e explicar por que trouxemos a nosa e retirala no seguinte punto. Bien, eu xa lles dicía na comisión informativa, non somos de palabra, dixémoslle no seu momento xa no anterior pleno que estábamos dispostos a apoiar a moción que presentáramos ustedes e non temos nada en contra. En todo caso, eu o que diría é ojalá teñamos suerte, tanto nos coa que se presentou para dirixirse ao goberno central e nesta para dirixirse á Xunta. E, bueno, mellor non temos suerte ninguna, pero bueno, esperemos que sí. Vale, entonces, nos vamos a apoiar tamén. Sí, simplemente hacer una aclaración por esto que se está comentando. Me parece que aquí entrar en debates de cómo se procede con las mociones es un debate que no es necesario entrar. Aquí creo que lo importante es lo que sale adelante. Aquí de repente queremos que esto se pinte de rojo, pues da igual que presente uno, otro, el otro, entre dos, entre cinco, lo importante es que salgan las cosas adelante, me parece a mí. En este caso, repito, cuando se presentó la enmienda, se echó abajo, quedó un poco ahí y yo textualmente dije que iba a presentar la moción. Entonces, a partir de ahí, quieren añadir enmiendas a esta moción, son bienvenidas, por supuesto. Más que bienvenidas, de hecho. Incluyo incluso, hablándolo con Mariano,
decíamos que es tan importante, o nos interesa tanto que esta moción salga adelante, que si se presenta alguna enmienda, le damos para adelante sin dudarlo, salvo que presente algo muy loco por parte de cualquiera de los dos partidos. Entonces, repito, me parece que entrar en quién presenta o deja de presentar es Bueno, berrinche, y vamos a sacar las cosas adelante y punto. Cosas a favor de Chantal y poco más. exacto, vamos a olvidarnos. Yo el otro día en la comisión informativa decía una cosa, dice, oye, comunicación con Pontevedra, con Vigo, y yo decía, si hay más frecuencia de autocares hacia Orense, desde Orense coges el tren y vas a Pontevedra, a Vigo, y sería la mejor comunicación desde mi punto de vista. Pero bueno. Y en todo caso, una última cosa. Ojalá haya más mociones en las que dé igual los colores políticos y todos nos apoyamos entre nosotros por el bien de Chantal. Bien, de acuerdo. Pasamos a votar la moción. Votos a favor, unanimidade, non? Sí. Ben, todos, como falaba Cente Parada, a moción diles decae, número 7, só que apóyase entre todos o PSOE, ojalá fructifique. Decae a número 8. Perdón, Retirado. Pasamos entón a 9, moción de por chantada, Interior Galego Vivo sobre a cobertura sanitaria suficiente. Senadera. Determinouse pola Comisión Informativa a moción de presentada sobre a cobertura sanitaria presentada do Interior Galego Vivo, cobertura sanitaria suficiente. Con intención de adoptar o seguinte acordo único. Demandar que a Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia, primeiro, dé cumprimento ás demandas da Valedora do Pobo a instancias da Plataforma de Sanidade de Sanidade, que, en síntese, son as seguintes. Avanzar na procura de mecanismos que permitan solucionar a cobertura das plazas vacantes e ausencias justificadas en atención primaria no ámbito rural. Reforzar os mecanismos de información á poboación de xeito que os doentes coñezan as diferentes opcións disponibles no caso de que poidan atopar problemas de acceso á asistencia sanitaria originados pola falta de profesionais sanitarios que permitan cubrir as vagas e ausencias justificadas nos centros de saúde. 2. Dote dunha segunda equipa ao PAC de Chantada. 3. Impulse a hospitalización no fogar ADO, na comarca de Chantada. 4. Iniciar o trámite para a concesión dun vao permanente para o opertadoiro do centro, así como o arranxo da súa porta. 5. Cese a política de desmantelamento e feche de servicios no Hospital Comarcal de Monforte, dotando de personal necesario de cada categoría, contratando aos especialistas necesarios. Unha praza especialista en neuroloxía, en cirugía digestiva, en cardiología, en oftalmología, en neonatología, en microbiología, en psicología clínica, en psiquiatría, en anatomía patológica, en pediatría, un curso de oposición que permita, ao ser encubertas, ausencias pediátricas e outras 2 plazas compre. Radiología, concurso de oposición, dermatología, nova creación para por fin as peonadas intermedias de Lugo que non chegan e obrigan a derivar continuamente a Lugo. Rehabilitación, medicina preventiva, medicina do traballo, unha plaza de pediatría en atención primaria para toda a zona. 6. Publique as listaxes de espera publica as listaxes de espera ocultas, non estruturais, e se acometa un plano de reducción das listaxes de agarda e tempos de demora das consultas de atención especializada, probas diagnósticas de cirugía e procedementos terapéuticos no Hospital de Monforte. 7. Desenvolve os instrumentos de participación social na sanidade pondo en marcha o Consello de Saúde de Galicia e os Consellos de Saúde da área sanitaria. Ben, entón explicando un pouco os acordos que acaba de ler o señor secretario occidental, pois folga dicir que a sanidade é algo integral, non? Temos unha atención primaria que é a que, digamos, nos fai o primeiro filtro e despois temos que acudir a especialistas. Entón, se queremos mellorar a situación da sanidade, temos que atender ás dúas frontes, non? Entón, por un lado, temos a situación do noso centro de saúde que dista de ser a que debera. Recorrentemente temos problemas nas coberturas de baixas e tamén temos un único equipo no PAC, a diferenza do que acontece noutras comarcas, tamén noutras comarcas próximas, como pode ser a de Quiroga, con moito menor poboación que a nós,
sí que ten ese segundo equipo, pero moitas outras comarcas teñen, e Chantada sigue cun único equipo, non? Entón, nese sentido, estamos peor, por non dicir que estamos discriminados. Hai que lembrar tamén que a igualdade entre os cidadáns é un principio constitucional que, se non se traduce na práctica nuns servicios análogos nos diferentes territorios, pois é papel mollado, como son papeles mollados outros dereitos que non se cumplen. Entón, se o noso hospital de referencia é un hospital que non está dotado de personal, pois, lóxicamente, a nosa atención sanitaria non vai distar moito de ser idónea, a nosa listaxe de agardas van ser moito máis amplas, cada vez que teñamos que ir a un especialista vai nos atender un diferente, porque vai vir desde Lugo, desde Vigo, non se sabe onde, só hai, e iso é algo que redunda negativamente na nosa saúde. Na comisión dicíasenos que, bueno, que ao mellor era mellor para certas cousas, pois que nos deriven. Sí, pero hai certas cuestións que están xa moi asentadas pola propia Organización Mundial da Saúde, como son as isócronas, porque a mí se me teñen que trasladar nun helicóptero, o primeiro que hai que saber é se o helicóptero pode voar ese día, porque ao mellor polo tempo non pode voar. Se teño que ir por terra, canto maior é canto leva a distancia no helicóptero, ainda así, e se teño que ir por terra, canta é isócrona, non é mesmo ir a Lugo que ir a Monforte, desde logo. Entón, eu creo que temos que exixir ter non máis que a ninguén, pero polo menos temos que ter unha atención sanitaria á altura do que hai noutros territorios. E despois hai un tema tamén que é a saúde mental, que non se pode seguir pasando por riba dela, non? Ou seja, aquí houve unha pandemia que tivo unhas consecuencias para o conxunto da poboación, pero que estamos vendo que hai unhas consecuencias, sobre todo moi notables, no tema da saúde mental, e non se están poñendo os medios. E na nosa comarca, na comarca de Lemos e na comarca de Quiroga e Courel, pois non temos unha atención en saúde mental, nin siquiera medianamente parecida á escasa que xa hai tamén noutros sitios, non? Entón, un pouco, o que traemos é esta moción, como xa temos traído outras desde que levamos aquí, levamos 10 anos nese sentido, pois traendo propostas. Agora, pois, houve unha resolución da propia Valedora do Pobo, que no caso do Centro de Saúde insta a cubrir as baixas e a mellorar a información e a transparencia tamén no tocante a esas listaxes de agardas ocultas, etc., coa poboación, e eu creo que a Xunta, en tanto en canto está administrando os recursos de todos e está, neste caso, pois, nun tema tan delicado como é a saúde, pois creo que exixir transparencia e exixir eficiencia é un mínimo, non? E despois moitas veces entras en termos comparativos de se esta comunidade está mellor, que se está peor Madrid, que se está peor Andalucía, que se está peor Valencia. Bueno, non sei, en Valencia, en Andalucía e en Madrid terán os seus representantes que son escollidos pola xente, terán que loitar cada un desde o lugar onde poñen os cidadáns, na medida do que poda, por unha sanidade mellor. A nós tócanos estar aquí en Chantada e tócanos loitar pola nosa sanidade, e queremos unha sanidade de primeira, non queremos unha sanidade peor que a de outros sitios, non? Nese sentido tamén pedimos o ADO, non? A hospitalización no fogar, que está dando xa ten un certo recorrido en moitas comarcas, incluso houve comarcas, algunha como a de Lugo, en Vilalba, que recibiron unha segunda equipa, e aquí ainda estamos a velas vir, non? Non entendemos por que despois deses anos onde xa está funcionando noutros lados quedamos sempre ao último. Entón, nese sentido, tamén este acordo un pouco lembrarlle á Xunta que hai que traballar neso. Dixosenos na comisión que iso era un tema que ao mellor estaba próximo, pois, bueno, darlle un empuxón máis con este acordo do conxunto da corporación. E esa é un pouco a explicación de por que trouxemos esta moción, porque hai unha situación outra vez no centro de saúde que non é a desexable, e hai unha situación cronificada no Hospital de Monforte que xa non é que non sexa necesaria, é que se continúa así, o mellor que hai que pedir dentro de uns anos xa é que nos deixen ir a Ourense, porque se nos desmantelan o hospital completamente, xa non hai aquí. Hai, por último, unha cousa que non está escrita aquí, pero que é difícil de entender, ou que é moi fácil de entender, pero que é triste, que é que se estean gastando millóns de euros en obras, en hospitais e en centros de saúde. Hai concellos con 2000 e pico habitantes que teñen 3 centros de saúde e hai días que non teñen un médico, cousas sin explicación, pero claro, se ve que as obras que son mellores que contratar médicos. Nós entendemos que o primeiro é dotar de instrumental, é dotar de personal a sanidade pública, e despois, se sobran recursos para facer certas obras ou cambiar unha consulta de equipa non sei onde, pois facelo, pero neste momento vemos moitas veces que se presume de que se invirte se 1 millón e pico, que se 2 millóns e pico, que se non sei canto, no Hospital de Monforte, e pois resulta que chegas ali, sí, a obra será moi bonita, non o sei, pero falta o esencial. Entón é facer a casa polo tellado. Bien, como xa dixen en comisión,
no seu momento que, bueno, que nos, evidentemente, que íbamos a apoiar esta moción, como dixo Santa María, porque hai que recordar que dentro do que é o Grupo Socialista, o seu ADN vai á defensa da sanidade. E agora estaba, pois, recordando aquí unha moción que nos presentamos perfectamente, impulsada por o Setembro 23, onde, en síntesis, pedíamos a cobertura dos postos de traballo do persoal do Centro de Saúde que na actualidade están descobertos, a adaptación do segundo ciclo da PAC, a ampliación do servicio de auga que se abranda un territorio máis amplio e o noso concello tamén pode beneficiarse. Quero dicir, bueno, que nos xa no seu momento presentamos. Hai que recordar, ademais, que están previstas movilizacións en todo o que é Galicia, feito o 6 de abril, se non recordo, está prevista unha concentración en Santiago, e que, por lo tanto, que o Partido Socialista está presentando neste sentido mocións en cada un dos concellos, como non podía ser outro xeito na defensa da sanidade. Eu non sei na moción dice algo da pediatría moi forte que non hai, eu entendido que si, o mellor un erro de, non sei se o mellor, é un tema que se me acaba, non sei se foi un tema que se pudo escapar ao final ou non, que, bueno, o mellor que non hai é pediatría todos os días con un profesional ao uso. Podemos ter problemas, é certo, no Centro de Saúde de Chantada, porque que mañá é pasado, mañá que volve a haber problemas de escasez de personal sanitario, por razóns que sexa, e é un tema que si ven sendo un pouco histórico e que a verdade que había que a Consellería e desde a Alcaldía había que premer duro para que eso non ocurriera. Ocorriu na Feira do Viño un problema serio onde non había tampouco personal sanitario. Penso que estas cousas é o suficientemente importantes como para non deixar de lado. E repito unha vez máis que non vamos a apoiar a moción esta, porque non tiene que ser de outra maneira, porque entre outras cousas xa no seu momento pois o Grupo Socialista presentou unha nese sentido e que non pasa nada, é dicir, que se cada presenta as mocións que considera oportunos, non hai que cabrearse, non calarse, pois está, non se va adiante aquí. Ben, a verdade é que, escoitando isto, eu estaba pensando, dándolle volta e dixo, si Vicente Parada está tan preparado, valía para conselleiro de Sanidade. El, nuns cuantos meses, solucionaba o tema. Vou dicir unha cosa, a nós tamén nos chegou unha moción tipo do goberno da Xunta para darlle caña ao goberno central porque non libra, digamos, plazas MIR, ou, non sei, unha serie de cuestións que plazas MIR, o diñeiro que non chega, que non hai médicos, que farían falta 100 e pico médicos de familia. Este é a pescadilla que se morda a cola. E, oye, eu digo unha cousa, con todos os respetos, xa lhe teño dito máis veces, pero unha moción tan amplia, mandámola para Santiago, eu non sei se lle farán caso. Ahora, se nos centramos en cuestións como nós temos solicitado unha entrevista co conselleiro para establecer o ADO en Chantada da Boa de Carballedo, que, según nos dicen, da provincia de Lugo, me parece que somos os últimos en que vamos a ter, non? Os outros, a cobertura xa é a nivel de Lugo. Non sei se estou dicindo ben ou non, Pamela. Falta Quiroga tamén. Quiroga, bien. Pero nós temos unha entrevista solicitada con il, que xa estáse retrasando bastante no tempo. A min chamaron outro día para que viña a Monforte ao hospital, e chamaron que fora ali se quería ir falar con il. Eu non podía ir, dixe, non, pero nós o que queremos é ir falar, concretamente o alcalde de Carballedo, Pamela, Cati e eu, co conselleiro para establecer isto. E queremos arrancarlle isto. E podemos falar de outras dúas ou tres cousas, e ir, ora, se pedimos todos estes especialistas para a área sanitaria de Monforte, eu non sei se non estaremos perdendo o tempo, non? Entón, eu diríalle de concretar un pouco máis a moción, quitala por unanimidade, pode que o servicio de auga, pois a nós ao mellor vale nos a vida, que a Corporación de Chantada nos apoie ao alcalde e digamos aos outros compañeiros para establecer algunha outra cousa máis. Eu fui outro día Antonte ao centro de saúde, bueno, fixe unha analítica e teño algunha cousa que quero que me vexa a miña médica, que é Teresa, pero estuvo de baixa non sei canto tempo, ahora está de vacacións, se incorpora os lunes. Eu pedí, en vez, dame vez,
non é unha cousa de urgente, tamén vez po día 8, para que la me vexa analítica e a ver se me cambio o tratamento que teño ou non. Oye, ao mellor se eu son descerebrado, joder, pois montolle o pollo ali porque digo, non, que eu quero ver un médico agora ou mañá, non, pois hai que ter paciencia, non? Eu con respecto ao hospital de Monforte, de xente que ainda me falaba, bueno, pois un amigo meu que estuvo operado ali e o único que daba é que falaba de maravillas, non? Non sei de que se operou de Sequeira, non? E polas noticias que eu teño de xente que encontras na rúa, dice, oye, que tal, como chame? Non, que estuve hospitalizado, que agora ás veces tamén me dicen, oye, que a vosa filla é unha maravilla, ou a Pamela, ou pareceme, bueno, ese é o de menos, non? Que, por certo, entérome na rúa de xente que estuvo no hospital que non me dice nada a miña filla, que fai moi ben, eu dou por moi ben feito, porque, oye, a lei de protección de datos está para practicala, non? Entón dice, pero non che dixo nada a túa filla? Non, é que non me dixo nada, nin pode dicilo, non debo. Entonces, que queren que lles diga? Que, oye, eu estou totalmente de acordo que ojalá a sanidade, o transporte, todo estuvera ao 100%, que fora todo unha maravilla. Pero, con respecto a isto, tamén hai que falar de outras cousas. Para que todo este de maravilla, temos que pagar impostos, non? Entón, cando chega a hora de pagar impostos, queixámonos. Nadie pode facer milagros. Entón, eu digolle unha cousa, señor Fente, si concretamos a 3 ou 4 cousas, non estamos dispostos a apoiar a moción. Si vamos a todo esta retaíra, como deu aí o secretario lindo, isto non hai por onde collerlo, joder. Porque, oye, como se van a establecer ahora en Monforte, non sei se 13 ou 14 especialistas, como dice, que ojalá se poñan, pero que é inviable, porque non hai médicos, joder. E encima outra cousa, a inmensa maioría diles o que queren ir para cidades. Médicos de familia que os están primando e están ofrecendo cuantías incluso maiores e tal. Primeiro non os hai. E os que hai, pois non queren ir para o Caurelo ou para tal, ou incluso para Chantada, porque está a 540 feito en Cristo, non? Tamén ocurren esas cousas. Entón, si lle parece ben, concretamos 3 ou 4 cousas e mandamos a moción. Se non, pois, pola nosa parte decae. Contexto de... Sí. Ben, o que comentaba de pediatría o voceiro do Grupo Socialista, estás atendendo moitas veces con especialistas que veñen de Vigo ou de Lugo, dependendo da época, e o que non hai son urxencias pediátricas ali no propio hospital, non? Preguntaba por qué. Despois, sobre a posibilidade de reforma da moción, pois non temos problema, e a mí o que se me ocorre é que no punto 5 quede con contratando os especialistas necesarios, punto, sin poñer todos os especialistas que son, que sea unha relación, por certo, que solicitan profesionais e sindicatos, non inventamos nós, pero bueno, poñemos aí o punto, entón xa se quita todo o que serían a concreción das prazas, e os outros puntos entendemos que terían que quedar porque son cousas que estamos todos de acordo, non? A segunda equipa do PAC, o ADO... Hai outra cousa aí que mezcla, que é o pintar ali Sí, esa é unha solicitude... Eso non o vai facer a Xunta, eso teremos que facer nós. Esa é unha... Pon iniciar o trámite para a concesión dun vao permanente para o aparcadoiro do centro, así como o arranxo da súa porta. Esa é unha demanda dos profesionais do centro de saúde que entendemos que debemos recoller porque levan moito tempo. Eso teremos que facer nós. Bueno, pois anóteno e... Digo eu, segundo temos entendido, a Consellería tería que facer a solicitude do vado ao Concello. Entón, xa que van ter unha entrevista coa Consellería, pois xa lle comentan tamén este punto. E despois o que dicía de que os médicos prefieren as cidades, pois é un misterio, non? Se acabamos de dicir hai un pouco que no rural estamos cos mesmos servicios, parece que está todo de maravilla, entón non entendo como non queren ir para aí, que queren ir para as cidades. Bueno, bromas aparte, eu creo que quitando esa relación de especialidades, que co resto que podemos nos quedar é apoiala por unanimidade, a non ser que me digan concretamente algunha outra cuestión que non podan apoiar, que tamén lle damos unha volta no momento. Non, pero se eu por apoiar,
gustaríame tamén, pero é que é inviable, entende? Dice, pero que nos piden aquí? Estos son hostia, que veña un conselleiro de sanidade de Chantada para aquí para solucionar o tema dun plumado. Facemos esas melloras entonces. Sí, pareceme ben. Non facemos esa listaxe de especialidades. Facémolo en general. Os especialistas necesarios, que son ises, non serán, non o sei. Mira, Pamela podenos ilustrar con isto. Son necesarios ises. Como todos os que veñan sempre son bienvenidos. Benvidos. Ben, entonces, O punto 5 quedaría que cese a política de desmantelamento e feche de servicios do Hospital Comarcal de Monforte dotando do personal necesario Punto. sí. en cada categoría contratando aos especialistas necesarios. Punto. Que máis? Despois quedaría o que publique as listaxes de espera ocultas non estruturais e se acometa un plano de reducción das listaxes de agarda e o 7 desenvolva os instrumentos de participación social na sanidade pondo en marcha o Consello de Saúde de Galicia e os Consellos de Plan. Os outros xa son conocidos. O deado onde estaba? O deado está no punto 3 Punto 3. A implantación no fogarado da comarca de Chantada. O 2 sería a partir dunha segunda equipa ao par de Chantada e o Lava. O punto número 1 que xa é o cumprimento das demandas do Vale, non sei se lles vale así. A nós, para que saia adiante, perfecto. Venga. Votos a favor? Unanimidade. Vale. Hai que votar a... A emenda, sí. Perdón. Resolución da emenda. Votos a favor da emenda. Votos a favor da moción outra vez, logo. Votamos ao revés. Actividade de control, dación de contas nos puntos 11, 12 e 13 e Cati Tigaita. Vale. Robos e preguntas. Mariano. Robos e preguntas. Vale, eu tiña, a primeira era como está a tramitación do pexón sobre a ponte do barrio da Ponte, se é que, pois, bueno, presentamos no momento e se a cousa sigue para adiante, se está... Sobre a ponte, dixe. Sí, a ponte. Está no equipo redactor en Coruña e penso que leva boa marcha. Vai se cubrir en De prazo. todas maneiras, oye, probablemente hasta lo que me en xaneiro, febreiro do ano que ven, suele levar a tramitación un ano. Xa vin como convenio se asinou, O convenio, asinouse o convenio dos paseos. o do paseo, sí, xa vin que se asinou. E, oye, probablemente o convenio da ponte, pues, veña aí sobre maio, junio, cando estén un pouquiño máis avanzados os trámites. Eu que lle teño que dicir é unha cousa, dixen o outro día personalmente ao presidente da Confederación. Tienes que estar absolutamente agradecidos porque, oye, probablemente Chantada, despois de as obras que nos van a facer, o que pretendemos facer conxuntamente con eles, máis o desarrollo que lle pode dar o de Otusa a Chantada, que saben tamén que nos chegou outro día do Ministerio de Cultura un escrito pedíndonos aclaración sobre o desmantelamento do monasterio de San Salvador, cando se sabe que este está comprado e que vai a facer ali un desarrollo importante esta empresa, non? Pero, bueno, nos mandamos ya a aclaración, que querían pasar a unha listaxe, parece que é unha listaxe roxa, non sei por que motivo, non? Pero, insisto, que con estas dúas personas que nos están, digamos, botando unha man, Chantada pode quedar un pouquiño transformada en poucos anos.
en 2 ou 3 anos. Claro, me acordoume agora que temos o peixón do ano 85. Sí. Bueno, xa se fixeron varias modificacións. As primeiras que se fixeron foi para poder facer os paseos fluviais. Está un pelín desfasado, había que darle mellor unha volta ao respecto. Por supuesto que sí, nós o que queremos é que quitalo canto antes para diante. Están con ida voltas, a ver agora si vai unha puñetera vez. Bien, no tema de campo de fútbol, luz pesado, puxese dicindo, sí que non hai luces. E aproveito, tamén as luces da pista de tenis. E dime das redes por detrás das porterías. As redes por detrás das porterías, Que escapan un vou pouco. empezar ao revés. As redes por detrás das porterías arreglaron toda a parte de abaixo, estamos pendentes de que veñan agora facer un mantemento que traen unha elevadora, porque para arreglar a parte de arriba necesitamos un elevador, non o damos arreglado con escalera. Intentouse, pero foi inviable e agora xa non podemos. As luces, tanto as unhas como as outras, están todas encamiñadas. Sito, vou seguir preguntando. Son pesado. En breve, ahora na semana que ven, posiblemente fagan o acolchado da parede, porque a Castelo tamén van facer o acolchado todo para evitar un posible accidente. E as luces, eso está todo encamiñado. Ojalá fora tan rápido como queríamos todos, pero está todo encaminado. Tamén o tema dos Teñolles pasos. que decir unha cousa, que non me parece mal, ni moito menos, pero as preguntas deben nas dirixir a min, en todo caso, depois eu pido ya algún... Non pasa nada. Despois pido ya algún compañeiro que aclare, pero bueno, en todo caso... Sí, que está encima do tema. Non, xa sei, pero probablemente se me dice, fai unha pregunta e dice, oye, Belén, ti podes contestar isto. Pero non me entren a debatir entre vostedes, senón ao mellor acabamos mal, eu que sei. Non é o caso, pero... Os pasos de cebra na Praza de Santana que seguimos. Pasos de cebra non os vamos pintar hasta maio. Está previsto facelos en maio. E incluso vin solucións en algúns sitios de paso de cebra luminosos que en algúns sitios aquí non sería malo intentar, porque que evitan, estou acordando incluso no Gais que xa houve algún atropello que outro e había que de alguma maneira xa sabemos que os conductores son, pero as advertencias había que terlas dado un xeito importantes para que non... Non teño visto ahora en varios sitios onde nas propias columnas hai un reflexo de luz, incluso con unha... nas farolas, un placa solar, non sei se placa solar ou non. E despois tamén nos pasos de cebra en algúns sitios luminosidade con pouquiños que salen desde o chan. Que non está mal. Tamén me comentan temas de excrementos de palomas, niños de cigoñas, digo de palomas tanto en edificios habitables, é dicir, que se meten por recovecos e que deixan ali, que había que de alguma maneira buscar unha solución, e incluso en edificios abandonados, non sei se buscar, pois, os que se, bueno, os propietarios deben estar moi cuidado, no sentido de ter, lonas ou mallas, ou para que non entre, porque senón está habendo problemas. Tamén me din, sabemos cantas plazas de taxi temos? Aquí 15. Están todas activas? Si nos fixamos a maioría dos días, si é a mañán sola haber 6 ou 7, as 8, 8 e media. Despois, a partir de aí, polo día, pois 1, 2, ás veces ningún. Que pasa que a maioría dos usuarios teñen o teléfono deles, según teño entendido. Entonces, cada un chama a quen lle parece. Digo porque existen queixas de usuarios que a veces acercanse ali non hai. Servizo operativo non sei, é unha pregunta que... Debería haber sempre alguén, non? No tema dos eventos, na última feira do viño, xa o dixen antes na intervención, ficou dificultade que non había asistencia sanitaria. Si, houve un accidente ali na propia carpa dun ciudadano de Chantada e que a ambulancia tuvo que vir desde Monforte. Aí non había maneira de ter un pouco de... Non sei Imagino de ter as distintas administracións que exista pues, un plan de emerxencia ou de contingencia ao respecto de que
ter unha pequena salvaguarda para evitar este tipo de... E o mellor tampouco andueron áxiles, non sei, os de protección civil ou a policía local, porque se está a ambulancia en Monforte, se chaman ao cabo, generalmente ten unha de reserva aí ou non. Sí, pero bueno, normalmente chaman desde o cero, xa gestionan, pero decir, Claro. se for unha cousa, depende, o sea, tal, o sea, mandan, a veces movilizan a segunda ambulancia, non sei por que non se movilizou. Non sei. Non era tan grave tampouco. Había un médico aí. Sí. Bueno, despois en varios puntos as aceras empezan a levantarse, empeza a ser un problema. Había que darlle unha volta importante ao tema. E co tema do tráfico. A veces o tema do tráfico aquí nesta vila é unha gincana espectacular. E vas saltando... Con respecto a eso, mellor non lle lo debía dicir, porque incluso a mellor algún dos propios compañeros non o sabe, pero estamos en contacto con dúas empresas de cámaras e eu estuve en unha videoconferencia concretamente antonte, 2 horas, que nos explicaron por activa e por pasiva a cantidad de cosas que se pode facer. Non é barato, pero probablemente podamos con este tipo de sistemas controlar o tráfico, controlar incluso sancións para quen pasa pola avenida de Monforte ao mellor 80 ou 90, e iso vamos a intentar facer estas cousas. Incluso vamos a intentar poñer cámaras tamén nos parques para que non haxa destrozos, e que nos vai permitir tamén controlar aquelas persoas que teñen mascotas e que non recollen o que teñen que recoller. O sea que irse preparando para estas cousas, porque o moito me engaño, ou senón para o verán, se a economía non lo permite, vamos a ir pouco e pouco, non vamos a poder establecer todo de golpe. Pero en contrato menor hasta 15.000 euros vamos a chegar para establecer xa controles, sobre todo na avenida de Lugo, na avenida de Monforte, en Juan 23, e se nos dá para poñer algo nos paseos e nos parques, vamos a poñer. Un día tamén falan de a escasez de papeleras en algún punto precisamente de xente que pasea caros e que a veces os esconetos o recollen que non teñen a papelera a man para tirar os grenes. Si fan eso, si van co can, recollen e non teñen papelera, teñen toda a razón do mundo. O jodido é cando teñen papelera... Digo que leva can, leva bolsa... O jodido é o que ten, oíche, Mariano, que ten papelera, pero non recolle. Ese sí que vámoslo... Incluso nos explicaron o outro día que hai uns dispositivos que se poñen nos contenedores de lixo para detectar quen bota o lixo a súa hora, que non é... Joder, eu teño visto salir a mañá, pasou o camión a 7 ou a 7:30, e xa ven alguén a mañá coa bolsa para o contenedor. Non, señor, usted esa bolsa traena ás 8 da tarde, joder, ou ás 9 ou ás 10, para que lla recollan ao día seguinte, pero non deixe a bolsa todo o día aí no contenedor. Oye, que dá algo dolor na casa, bueno, pero non lle botes aos demais para que lle suda todo o día. Pois temos algún informe de danos producidos por os últimos temporales no Concello? Non, diste último temporada. Eu sei que estuveron 3 días, casi todos os operarios que temos quitando árboles. E non nos quedan algúns para quitar da zona de Sabadell. Unha pista que vai, que ven desde a carretera de Piedrafita e vai hacia, xa chegando á carretera que vai ao Salto. E despois, titular de explotación, por a reducción do 95% con IVA, hai que reconocer que somos os poucos concellos do alcalde que xa queda sin esa reducción. Co que? A reducción do IVA do 95%, o decreto que no seu momento permitía as explotacións con actividade agraria acceder a ese tipo de bonificación. Entendo que aí deberíamos ir, porque todos os concellos da contorna teñen tampouco, visto que temos un volumen de explotacións de leite importante, de carne importante, temos de unidade de bodegas, aí penso que deberíamos darle unha volta respecto a eso. La verdad que nadie me ten dito nada de ninguna explotación. Debenme coller, perdón por a expresión, Debenme coller a min, teñenlle manía, debenme ter algo de manía, sí, No. mole unha cabeza. Bueno, depois temos unhas luces pendientes na carretera de Veigas, que xa sabe, despois do transformador,
que ali coas casas que hai, que debía ser, é importante, pois, na medida do posible, esos 2 puntos de luz en 2 viviendas, porque os homens tantos os días recordando que eu recordo. Pero non viven ali, non? Pero bueno, pagan o IBI. Pagan o IBI e pagan a recollida. Sí, do mas IBI. sí. Todo ese tipo de cousas. Entonces, o dereito tamén terá que ter. Non sei. E por a miña parte non hai. Non sei ali se hai equipo de medida onde a escola, Equipo de medida en Rabelas hai, pero ali concretamente non. Para poñer luz agora hai que poñer equipo de medida. Por a miña parte non. Vale. Ben, dirixíronse á Consellería de Medio Rural para axilizar o tema da nave de Medio Rural no polígono. Si, ainda lle preguntei na Feira do Viño. Teñen previsto abrir desde os Pilos unha rúa polo camiño da depuradora? Non, o que está previsto é facer a ponte e darlle salida á avenida de Monforte. Entre a depuradora e o lavado que hai da Xunta. Si se refira a eso. O sea, o único que está previsto logo sería o paseo, a ampliación do paseo. Non, o paseo amplíase nos dous sentidos, hacia a zona da depuradora e hacia o Seixo. Iría máis ou menos por ese camiño. Actualmente hai un camiño por aí, seguiría por aí. Ben, despois aprobamos no seu momento unha segunda actividade na Policía Local. En que situación se encontra? Na segunda actividade, esta persona está facendo servicios, non é de policía, pero, bueno, prácticamente, sí, fai servicios de entrada e salida nos colexios e outras labores administrativas tamén. Vale, despois na Rúa do Costaña, as beirarrúas a mesma rúa están levantadas desde xa fai tempo, entón rogamos que se teña en conta, pois ao mellor para o plan urbe ou para algunha actuación que lle habría que dar unha volta. Nós temos eso metido na Diputación para facerlle o cambio, pero non nos contestaron aínda. Nos queremos a Rúa da Costaña que sea do Concello, nos darlle servicio por desde a Avenida de Portugal, como se chama ali, Gaiteiros de Barrio, me parece que sí. A rúa aquela, non? Darlle servicio á Diputación por ali e nos facemos cargo de viña nos contestado, que temos solicitado eso, máis a carretera esta que pasa por que vai desde a Ponte Nova por Quinteliña e vai salir a nosa de Santa Uxía. Ben, despois na Avenida de Monforte hai unha beira rúa cortada por uns supostos desprendementos, bueno, cortada daquela maneira cunha cinta, que se hai perigo de desprendementos habría que cortar de outra maneira porque un rapaz entra igual ali. Entón, eso está mal feito a todas caras. Pero aquí ainda por riba, tal como está posto, calquera que veña con un carriño ou unha persoa con mobilidade reducida ten que invadir a calzada para poder pasar, porque non quedou habilitado un itinerario peonil. Ainda por riba, as dúas ou tres prazas que hai ali para aparcar, sigues aparcando, entón eso hai que corrixilo canto antes mellor. E de onde? Segundo se sube da estación de autobuses, o sea, nos 4 camiños, na esquina aquela. Eso non pode estar así como está. Despois na rúa Uxío Novoneira, a altura do que era o supermercado Vivó, hai un rexistro que está completamente cheo de terra, tendo en conta que estamos na primavera, que poden vir choivas intensas, pois sería bon que con maior celeridade tomen nota e se lles dixo Antonte. E se limpe. Andan con eles. Estes días deberían estar limpiando, non sei se para xa da Plaza de Santa Ana, depois a avenida de Rúa Xoán 23 e, bueno, que andan con eso, pero tamén o fan cando non teñen obras urxentes que facer. Entón, se lles quedan horas disponibles, sí que se poñen a limpiarlo, pero teñen a obrigación de facer. Despois vimos que hai unha devolución de 12.000 e pico euros da subvención da Risga do ano 22. Non sei se nos poden explicar, por importes non justificados. O decreto 239 de 2025. Estas cousas se mas pasan por escrito, eu podo ver, traílas, pero joder,
non levo o ayuntamiento na cabeza, imagínese vostede a cantidade, non sei, a Susana. As baixas. Eh? As baixas de... Polas baixas. Vale, despois con relación á pista de pádel, está como aparentemente tapada, non sei cando pensan... Xa se usou esta semana. Non, está ben. Esta semana, porque como comentamos na anterior, no anterior pleno, reclamamos ya a empresa unha serie de melloras que quedaran mal, entonces esta semana, onde xa deu ali alguna clase, casi que, bueno, falta por montar a pista de multideporte, que nos ponemos pilotos para que non entren os coches. Que é o que me decía Antonio, me parece. Ben, despois a pista de Pincelo a Soutariz está intransitable, leva así xa moito tempo. Vimos que non está incluída na relación de pistas que se vai licitar próximamente. Creemos que, bueno, que sería un sitio onde hai que actuar, aparte tamén, aí foi tamén onde caeu algo de Piñeiros co temporal. Temos que facer en riego, aí non hai maneira de meterlle aglomerado en quente. Entón falaremos con alguén que non a poda regar. Despois vimos tamén que se vai facer, se ten previsto facer, unha que levamos tempo pedindo, que é do Ulleiro á Lagoa, pero lembrámoslle novamente que o cacho que se fixo en maio do 23, que é ata o Ulleiro, fixose un aglomerado, eso ten o tempo que ten, e xa ten varios baches. Sobre todo ali onde a granxa que ten o Luís. Eso habrá que reclamar garantía ou mirar, pero non é normal que unha pista aglomerada feita que non ten nin 2 anos estea xa che de buratos. O problema que ten aí é que hai augas subterráneas, xa nos pasaba antes eso. Pero bueno, está claro que é unha garantía e que se había que facer un drenaxe ou que sea, tiño que haber feito a empresa ou dicirnos, oye, eu isto non o podo facer ben, porque hai que lle facer drenaxe, e sí que vamos chamar a quen fixo eso para que non... Falaba o outro día precisamente co do Parada, co Luís. Despois en Vilardamos fixos unha fochanca de grandes dimensións no medio do lugar onde o lavadeiro, creo que xa llo comentaron, sí. Afundiuse o piso da rúa e urxe actuar porque aquilo é un perigo. E tamén solicitan o arranxo do pavimento do lugar, a parte que falta, porque unha parte fixera xa hai uns anos, é dunha pista que comunica o lugar por trás coa Purreira. Lembrolle tamén, en canto a Purreira, que lle pedira noutro pleno que lle había que dar unha volta ás beiras, e de momento están igual. Ali dixose a un veciño dali, se éramos capaces de meterlle unha capa de formigón, igual que se fixo co centro do lugar, ca zona oeste. Senón a base de riego, que tamén non hai outra forma de regar é estreito, a base de riego, facer riego este ano e dentro de 2 anos outra vez. Tamén desde a pista, desde a cantina do Ceramelo ata que a Diputación xa onde empeza Campo Ramiro e acaba San Pedro, e tamén hai varias fochancas e necesita unha volta. Outra de Arsilleiros a Vigo de Mariz, tamén habría que actuar, e despois o enlace da rotonda da estrada de Lalín a de Fornas, que se aglomerara, e aí quedou un cacho que eso parecen os cráteres da Lúa. Ese é do fomento que me... Sí, pero habrase que dirixir a quen sea, e que eso que o poñan a andar de alguma maneira. Dirixirse por activa e por pasiva. E se non pedirlle que a corten. Que as estradas chega a un punto que se non se manteñen, pois que as corten. Que non se pode, terá xente pasando por aí. Cada un tense que facer cargo das súas e ben chegan. Despois... Podemos facer unha moción e dirixirnos a... Si, nós metemos esta semana un escrito precisamente ao Ministerio de Transporte, de Mobilidade. E está prevista tamén unha movilización os días 4 e 11, non sei se lles chegou a vostedes, se non estaría mal que participaran ali. En outras ocasións non os vin. Despois, en relación a... Bueno, nós entendemos que a representación institucional como alcalde engloba o conxunto dos cidadáns, non? Entón, nese sentido, queremos mostrar a nosa preocupación con que aparecese dando apoio a Altri Grenalia recentemente xunto a Rueda. Entendemos que é un proxecto que tivo contestación social, que tamén a tivo nesta vila aínda recentemente, e que ao mellor non é o máis axeitado ir ali a apoiar iso. Entón, que quede constancia diso.
Despois na Casa da Música pasaron anos desde o incendio, xa preguntamos varias veces que se iba a facer, primeiro dixose unha cousa, despois outra, e gustaríanos que dunha vez se actuase, e igualmente fixemos algúns rogos no pasado pleno, como consta na acta, que a poder ser, gustaríanos que se atendan tamén de cousas que había que estaban desperfectos, etc. Non sei se teñen pensado algo xa para a cuberta ou ainda non. Coberta, temos falado, que nos viña ben a añadirlle outro trozo de edificio, porque cas dimensións que está tendo a Escola de Música, pois quedase achicadísimo aquelo, non? Entonces, pero bueno, para fazer ali un edificio, me parece que non nos vale tal como se fixa a modificación no seu momento, non? Tíamos que modificalo outra vez e facerlle, bueno, pues, ali 2 ou 3 plantas para darlle, digamos, financiación, claro. Pero, bueno, primeiro teríamos que adaptar o terreno a posibilidade de edificar. Despois tamén temos un rogo que é con relación ao campo da feira, hai que dar unha volta á instalación eléctrica, chove nos pendellos das comidas, ou polo menos nalgún, as canalóns do tellado do edificio pois tamén están que dan pena, e incluso mellor sería bon tamén de cara a pensar na celebración de eventos pois facer un estudo de cargas da outra nave, non? Entón creo que particularmente o que é a zona da feira, xa que tamén hoxe fixemos unha ordenanza en relación ás feiras, que habría que facer un proxecto de rehabilitación, se non integral, polo menos que fose unha volta boa, porque leva moito tempo sin dárselle o mantemento que necesita. Bueno, aí estamos traballando nunha sociedade enerxética e a orientación que ten o mercado gandeiro para a enerxía solar, según nos dicen os expertos, é moi boa, non? Senón buenísima. E a ver se somos capaces de levar adiante este tipo de proxectos. Sería para, se establecemos paneis solares, pues habría que darlle xa un tratamento específico a todo o tellado da zona antigua. Que nos dicen incluso tamén que aproveitar unha das caídas da zona nova, que se fixo, bueno, pues, lá polos anos 90 e pico. Despois continuamos co material para retransmitir os plenos, pero siguen cos plásticos. A ver si... Vostede xo retransmite igual. Sí, que remedio, alguén o ten que facer, sí, pero tendo un material que está pagado con fondos da Unión Europea, despois... Non sei, porque non... Despois a veces extrañámonos que digan en Europa que non sabemos en que metemos os cartos. Xa dixemos que había que facer un expediente, aprobar aquí no pleno e se grave. O material está e o cervello está para gravar. E despois acostumbrarse a usarlos. Claro. Porque dirige a que usar o tal. Bueno, xa se non curso. No, pero iso está ben, ¿no? Porque o que se exceda no uso da palabra, cortas de. Digo que estoy para gravar. Sí, sí, no, transmites por streaming, algún de nós está acostumbrado a iso, entón non hai que ver. E por último, bueno, vemos con certa preocupación que no último ano, ou seja, desde a anterior feira do viño, pois o número de comidas e de gastos de representación pois disparouse sensiblemente con respecto a outros anos. Falamos de casi 17.000 euros entre comidas. Vimos tamén unha viaxe a Madrid de 3 días para recoller un diploma. Bueno, estamos, e sobre todo, moitas desas comidas están reparadas, non nos está gustando como se está procedendo nesta materia e desde logo non compartimos que se faga así. Ben, eu teñolle que dicir unha cousa, mentre sea alcalde, e mentre os meus compañeros me permitan, eu vou a representar a chantada o millor que sepa e poida. E se vostede me recrimina de recoller uns diplomas de, bueno, pues de turismo ou de ir a Fitur un día ou dous, oye, entonces apague vamos. Vostede non sabe o que é gobernar un concello, con todos os respetos. Porque, oye, non é só estar aquí falando e dicindo ás veces as cousas que non teñen moito sentido, e neste caso non teñen sentido ningún. Entonces, insisto, mentre os meus compañeros me o permitan e o pobo de Chantada siga
me siga elixindo, eu vou representar este povo o mellor que poido. Ahora, non lle admita a vostede que me dé leccións nese sentido. Se algún día chega vostede a representalo, fago como queira. Pero non creo que o este facendo tan mal, porque, olha, estuve de alcalde unha etapa, deronme vacacións 4 anos e rescatanme outra vez. E de momento aquí estamos, cos votos dos ciudadanos. O sea, que non me envolva con estas cousas, me entende? Porque se lle parece un gasto excesivo que vou facer eu a Madrid para recoller unhas distincións que lle deron ao Concello de Chantada polo ben que o está facendo, usted está en outro mundo que eu non quero compartir. Iso pagas unha certificadora, pero bueno. Boa noite, hasta a próxima.